Hola, boa tarde. Son Conchi Fernández. Son profesora de tecnoloxía, aunque nestos momentos estou traballando nunha asesoría do Departamento de Educación Digital do Centro Autonómico de Formación e Innovación de Santiago de Compostela. Teño experiencia en coordinación de equipos titoriais, así como tamén en titorización directa en diferentes entornos virtuais de aprendizaxe, tamén na creación de cursos online e de recursos educativos para o profesorado. Con este curso que agora comeza, o que queremos é formar un nutrido grupo de profesionais titores que se adiquen ás labores de atención na nosa plataforma e aos nosos cursos. Contamos con todos vos para que ese equipo siga adiante. Con esto nada máis. E como tempo euro todavía teño uns segundiños, non quería desaproveitar a ocasión para despedirme dende aquí, dende o Centro Neurálxico Platega. Un saúdo para todos. Boa tarde. Ata logo. Verémonos moito no curso. Look around you. It's a beautiful life.